Como dicíamos no sumario deste informativo de mediodía de hoxe, a conselleira de Vivenda, María Martínez Allegue, estivo esta mañá na rúa Domingo Serra, en Vilaboa, que, como saben, está paralela á avenida de Vilaboa, nun lateral do que o Colexio Sofía Casanova e o seu pabellón polideportivo. Xusto a parcela está enfrente de o que o xardín, o parque infantil que está na zona. Pois ali se construirá unha promoción de 17 vivendas de carácter público para facer fronte ao problema de vivenda que existe na actualidade. E isto ven froito dunha xuntanza de hai algo máis dun ano entre o alcalde de Culleredo, José Ramón Riobó, a concellera cullerdense de Hacienda e Patrimonio, Marta Iglesias, e no seu momento pois a delegada, neste caso de a Consellería de Vivenda en a Xunta de Galicia na Coruña, Begoña Freire. No encontro, o Concello propuña empregar esta parcela de Domingo Serra, que é de propiedade autonómica, como lugar para a vivenda pública. No encontro, hai máis dun ano, digo, se trasladaban tamén máis posibilidades de terreos noutros núcleos que o goberno local agarda que se teñan en conta dada a elevada demanda de vivenda que existe. Segundo informa a Xunta, en caso de Domingo Sierra serán 17 vivendas e a redacción do proxecto básico de execución de obra será o primeiro paso. Escoitamos precisamente, en primeiro lugar, a María Martínez Allegue, a conselleira, que neste caso é na Xunta a titular de a Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, falando desta promoción e dos pasos que se dan para solucionar un problema que neste momento é grave na sociedade. Efectivamente, dende a Xunta de Galicia somos moi conscientes de que unha das principais preocupacións da nosa cidadanía, dos galegos e dos galegas, especialmente da mocidade, é o acceso a vivendas, que sexan vivendas de calidade que teñan un precio asequible tanto en réximen de venta como en réximen de alugueiro. Sabedes que temos un forte compromiso, de feito creouse unha Consellería proceso para isto, a Consellería de Vivenda, Planificación de Infraestructuras. Temos tamén a nosa Sociedade de Vivenda Pública de Galicia, a nosa Bipugal, que xa está operativa dende 1 de xaneiro deste ano 2025, e temos en marcha xa máis de 3.000 novas vivendas de promoción pública, porque sabemos que son moitas as actuacións que temos que facer, pero unha desas actuacións pasa sí ou sí pola construción de vivenda por parte da Xunta de Galicia. É certo que temos que incentivar tamén que se construa por parte de promotores privados e, por suposto, aqueles concellos, aquellas corporacións que queran participar nesta construción de vivenda pública dentro da Xunta de Galicia temos axudas tamén financeiras para esa posibilidade. Foi, a verdade, un verdadeiro prazer dispor desta parcela no Concello de Culleredo, mantendida que, por suposto, recollo no oído de que se tedes algunha parcela que sexa de titularidade municipal e que queirades ceder a Xunta de Galicia, dende logo que a Xunta de Galicia seguirá a construir vivenda pública en Culleredo. Estamos a falar de que non podemos perder tempo. De feito, este mesmo luns se aprobaba en Consello da Xunta esta licitación que ten un orzamento estimado de 3,2 millóns de euros para 17 vivendas aproximadamente, e hoxe mesmo sae publicado no perfil do contratante a licitación da redacción de proxecto e da dirección de obra conxuntamente por un importe de aproximadamente 135.000 euros, para non perder tempo, para que dende mañá mesmo, que hoxe sae publicado, poidan os proxectistas presentar as súas ofertas. Teñen un prazo ata o 23 de xaneiro, axudicaremos o antes posible para que estas 17 vivendas sexan unha realidade, dende logo no ano 28, pero se pode ser no ano 27 xa. Con respecto a nosa mocidade, temos unha aposta forte tamén. De feito, todas estas vivendas que estamos a construir, o 40% das que se construan en réximen de venta serán como mínimo ese 40% para menores de 36 anos e o 25% de alugueiro, e o 25% das que se construan en venta serán para menores de 36 anos. Por lo tanto, unha aposta forte pola nosa mocidade xunto con outras liñas de axudas que temos, como as axudas á compra de vivenda ou as axudas do alugueiro. Polo tanto, mantendida, por suposto, porque isto é unha actuación que se palía e se soluciona con todas as administracións conxuntamente, non esquecendo, por suposto, o sector, que é fundamental para a construción desta vivenda. Contamos con que máis pronto que tarde voltamos a Culleredo para seguir dando pasos en moitas materias, pero lo que hoxe nos trae aquí que en materia de vivenda. Gracias.
Estará María Martínez Allega, a conselleira de Vivenda da Xunta de Galicia, e van a escoitar vostedes tamén, representando o Concello, a primeira tenente de alcalde, a Cristina Pardo. En primeiro lugar, gustaríame desculpar a ausencia do alcalde. Por motivos da xenda non pode estar hoxe aquí, pero estaría encantado de acudir a un acto de tanta relevancia para o noso Concello. No Goberno Municipal estamos moi felices de recibirte, conselleira, cun proxecto que se sitúa precisamente nun dos eidos que máis preocupa a cidadanía, como é a vivenda. Hoxe damos un paso importante aquí en Culleredo, tras o diálogo entre as administracións, con unha visión compartida das necesidades dos veciños e das veciñas. Agardamos que este sexa un primeiro paso para poder impulsar un parque de vivenda pública aquí no noso municipio. Consideramos que esta é unha iniciativa fundamental para garantir o acceso á vivenda de moitas máis familias, algo que debería ser a base de calquer Estado de Dereito. Estamos seguras que aquí donde estamos, en Vilaboa, será un sitio magnífico para a creación deste edificio. Como podestedes comprobar, estánse a realizar unha importante intervención de humanización nesta mesma rúa aquí en Vilaboa, que se unirá a obras que xa están completadas e outras que están a piques de comenzar. Polo tanto, este entorno é o ideal para crear un entorno de benestar e de futuro. Desde o Concello de Culleredo, o único que podemos decir é que apoiaremos cos recursos que temos a nivel e cas competencias a nivel administrativo, técnico e político, para que isto sexa unha realidade o antes posible e para seguir traballando en plans desta sintonía en outros puntos do noso Concello. Como digo, grazas por aprobar este primer proxecto con voluntade en común e poñendo por encima as necesidades dos veciños e das veciñas. Pódese facer realidade necesidades que non só teñen os veciños en xeral, senón me gustaría recalcar as mozas e mozos que tamén necesitan oportunidades xustas para poder facer o seu plan de vida. Así que desde o Concello de Culleredo, por suposto, a máxima colaboración para poder logralo. Grazas.